Saúdos, benvidos coa psicóloga Sonia López de Cruz Vermella. Imos a falar hoxe do programa Familias Acolledoras. Benvida, Sonia. Bos días. Un programa que xestiona Cruz Vermella, pero que depende da Xunta de Galicia, non? Efectivamente, é un recurso que ten a Administración, a Xunta de Galicia, para todos aqueles nenos, nenas e adolescentes que están no sistema de protección e que xestiona Cruz Vermella pois, desde fai un tempo. Agora mesmo hai 73 menores que están esperando por unha familia acolledora. Se alguén nos está vendo, como poderíamos definir que son as familias acolledoras? Vale, as familias acolledoras son toda aquela familia que queira colaborar facendo partícipe da súa vida a un cativo, a unha cativa, a un adolescente, que queira compartir o seu día a día, a súa vida, cun destos nenos do servicio de protección. Participar en todo como se fose un máis sin ser fillo, porque hai que recordar que estos nenos e nenas teñen papá e mamá. Non se trata de un proceso de adopción. Insistimos moito sempre nesta entrevista, pois porque ás veces pode levar a equivocación. Son cousas completamente diferentes. Exactamente, o acollemento é un proxecto concreto, a adopción é outro, e ambos teñen motivacións diferentes. Unha motivación para a adopción é querer ter un fillo, pero que decíamos antes, en acollemento todos os nenos e nenas teñen un papá e unha mamá, e a finalidade que se persigue é que estos cativos e cativas poidan acabar de novo convivindo cos seus pais, coa súa familia de orixe. En Ourense, os datos que temos de 2025 falan de que foron acollidos 48 menores, por un total de 34 familias, penso. Exactamente, sí. Ao longo do 2025 tuvemos ese número de nenos, 48 en total, que foron acollidos en 34 familias, porque hai familias que se animan e acollen grupos de irmáns, de 2, de 3, é un número nada desdeñable, está ben. Cando unha familia dá o paso e empeza a formar parte do programa, normalmente non acolle unha única vez. Non. Nun principio as familias son un pouco reticentes e sempre veñen con certo medo polo momento da separación, do cese do acollemento. Quizais sexa un dos momentos que máis respecto lles xenera ás familias, que máis lles bota para atrás que pasará cando se vaya. Pero unha vez que estás dentro do proxecto, que vives día a día, que tes un neno ou unha nena na túa casa, o que queres é o mellor para ele ou para ela. Entón, aínda que pareza mentira, chega un momento en que estás deseando que volva cos seus papás, porque é o que se espera. Entón, a sensación que che queda despois é moi satisfactoria, de traballo cumplido, ves a evolución do cativo, da cativa, do adolescente ao longo do acollemento, como melloraron tamén os papás, acabas repetindo. A sensación que che queda é boa, agradable, satisfactoria, co cual a grande maioría de familias acaban repetindo. Formar parte do programa aporta non só o menor que é acollido, sino tamén a familia, non? Non é a primeira vez que nos atopamos con familias facendo reportaxe precisamente sobre este programa e nos din como mellora a súa relación cos propios fillos do núcleo, non? Sí, efectivamente. Así como falábamos fai un ratiño que a motivación para ser adoptivo, a básica é querer ter un fillo, a motivación para participar en acollemento familiar é moi variada. Sí que moitas familias coinciden que un dos motivos principais que ten é que os seus fillos adquiran certos aprendizaxes en valores que consideran que lle van ser útiles. Entón, unha vez que empeza un novo neno na casa, co día a día, as familias valoran e observan aprendizaxes como compartir, ser máis conscientes das necesidades que hai ao teu arredor, de que non todo ven dado, non todos os nenos e nenas teñen a sorte de nacer nun seo estable, nutricio, cuidador. Entón, xeneranse unhas dinámicas que son recíprocas. Os cativos, os nosos cativos de protección e cativas aprenden moito, pero para as familias e os seus fillos acaba sendo tamén unha experiencia enriquecedora. É un proceso que comeza, dando ese paso, de decir, quero ser familia acolledora, e como continúa?
Hai un proceso valorativo, por así decirlo, que tes que facer unha formación, na formación, que son 12 horas, profundízase máis en que o acollemento no día a día, como xestionalo, dificultades, procesos administrativos, que teño que facer. A partir de aí, hai un mes en que as familias teñen que tomalo para reflexionar, para que toda a información que é moita e moi condensada nese tempo pose, baixe, e valoren si realmente é o que desexan. Si pasado ese tempo realmente quero acoller, iniciase o que son as entrevistas. Hai unha entrevista social, unha entrevista psicolóxica e unha visita domiciliaria. E a última que temos, como ben dixemos no principio, isto é un proxecto de administración da Xunta de Galicia, entón a última entrevista que dá adecuación é a administración. Nese momento pasas a formar parte da nosa rede de acolledores e a partir de aí, en calquera momento, podemos chamar a familia para facerlle a proposta dun cativo, dunha cativa, que cumpla o perfil de disponibilidade que les deron. A familia acolle o menor en casa e non se queda sola. Non, somos un equipo formado por 3 persoas e estamos en todo momento para o que necesiten as familias. Estamos para apoiar, para acompañar en todo o proceso, para dar pautas e axudar naquilo que necesiten. Hai un seguimento de como vai a evolución, de como se integra ese menor no fogar, non? Exactamente, estamos quizáis un pouco máis presente ao inicio, que é o período máis complexo, porque a adaptación, non podemos olvidar que unha familia a priori descoñecida para o cativo ou a cativa, e o cativo e a cativa é descoñecida para a familia, entón o momento de adaptación pois quizás sexa o máis complicado. Aí estamos moito máis presentes, cando o día a día xa vai rodado, seguimos estando, pero un pouco máis afastadas, para deixar liberdade, non é cuestión de estar chamando cada segundo, a cada momento, porque eso resultaría máis que unha axuda invasivo. Pero si hai un acompañamento, en todo momento. Un lugar onde se pode acudir se xorde algunha dúbida. Nos estamos sempre disponibles, podennos chamar, pasan pola oficina, sin problema, estamos aí para axudar en todo o que precisen. Neste caso de familias acolledoras, cando se dá o paso, a familia pode decir que rango de idade? Sí. As familias suelen escoller perfil por idade, porque cada familia ten a súa dinámica, o seu ritmo de funcionamento e a súa vida laboral, e sabe o que pode encaixar a hora de conciliar. Entón, por idade, sí que se escolle un perfil. Os perfis varían moito, de familias acolledoras. Sí, hai familias que queren pequerrechos, de 0 a 6 é unha prioridade importante, porque, bueno, en Ourense en concreto non hai centros para nenos de 0 a 3 anos, hai familias que prefiren adolescentes, son menos, pero hai algunha que sí, e despois o perfil das familias pois é moi variado. Hai familias que son soas, e dinnos, pois mira, quero alguén que sexa máis autónomo e independiente, porque estou ou sola ou solo. Hai parellas, matrimonios, parellas de feito. Hai modalidades de acollemento diferentes? Si, pola duración, basicamente hai dúas modalidades, os temporais e os permanentes. Os acollementos temporais van ter unha duración máxima de 2 anos. Nunca sabemos canto vai durar un acollemento cando empeza. O que si sabemos é que como máximo vai durar en torno aos 2 anos. Despois están os permanentes, que son aqueles que de inicio se prevé que poden chegar a durar máis de 2 anos. Vale? En Ourense, na provincia de Ourense, o noso groso de acollementos son temporais, porque suele coincidir con nenos pequenos. A maioría dos nenos que participan neste programa, bueno, a maioría, entendo que todos, o resultado é moi positivo porque eso evita que pasen a estar nun centro. Si, nós sempre decimos, se non existisen familias acolledoras, os nenos non tiveran que pasar por isto, benvido, que non existira ningunha. Pero os nenos teñen a súa circunstancia, a súa vida, e haxa familia ou non haxa, van a transitar por estos momentos. Entón, ou ben o fan nun centro residencial, que a día de hoxe están moi ben cuidados e atendidos, ou ben o fan nunha familia, que sempre é máis acolledora, valga a redundancia, que un centro. Sonia, se alguén quere dar ese paso, que ten que facer agora mesmo?
achegarse por Cruz Vermella, solicitar información. A información non compromete a nada. Poden chamar, poden contactar presencialmente, por mail, como lle sexa máis fácil. E nos aportamos información. A información sempre che dá unha idea xenérica e global de que é o acollemento para que un poida valorar se quere continuar ou profundizar un pouco máis a través da formación ou non é o que esperaba, o que creía. Entón, eu sempre animo a xente a que pregunte, a que se informe, non só polo que lle contan os demais, que a información que ven de fora tamén é importante, pero sí que é máis obxectiva a que se dá dentro do propio proxecto polos propios técnicos. Entón, bueno, eu animaría a xente que pregunte, que non se quede con dúbidas. Un placer, como sempre, falar deste programa que fala tamén moitísimo dunha enorme xenerosidade. Sí, hemos de decir que as nosas familias son todas maravillosas, super xenerosas, moi humanas e cunha grande preocupación e sensibilidade pola infancia. Entón, bueno, quen queira informarse ou preguntar, pois que nos chame a Cruz Vermella, que se pase por ali, teléfono 988 22 24 84, na propia sede, e estaremos encantadas de dar información. Un placer, Sonia. A vos. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.